Entre dúas terras. Moi boas a todas e a todos, isto Entre dúas terras, que volvemos desde cando? Desde Nadal. Desde especial de Nadal. Desde Nadal, sí. Estamos a... que estamos? Febreiro... Sí, estamos grabando isto o 11 de febreiro. 11 de febreiro. E se publicará, non se sabe. Bueno, en teoría, este domingo 16. Claro, domingo correcto. 16 de febreiro. O sea, que hoxe é o 16 de febreiro. Bueno, pois eso, estou aquí co meu gran amigo, irmán indiscutible, peza de ajedrez fundamental. Hostia, non Cal en concreto. Ah, boa pregunta. Claro, é que apeteceme decir que eres a dama, pero claro, non me ofende. A dama claro, pode con todo. É que por eso digo, é que é a peza máis importante. Bueno, é a peza máis poderosa. Entonces eres todo poderío. Que che parece? Genial. Bueno, xe vamos a saltar un pouco a ristra de eloxios que che boto, porque non me sinto inspirado para nada. Vamos a empezar o ano de maneira distinta. Pero o próximo será doble. O sea que prepárate, porque o próximo creo que me vou a preparar hasta, non sei, hasta un rapeo. Desexando hilo. Bueno, entón, Mackenzie, o tema de hoxe falamos de reaccionar un pouco aos Grammys, que é algo que lle importa a moitísima xente. Home, a ver, bueno, isto, bueno, sempre o decimos, pero realmente eu non escoitei nada e Carlos tampouco. O que estuve botando unha ollada aos nominados cando foi, porque creo que foi a semana pasada, non? Sí. A ver, si conoso aos míticos ou míticas, pero é que non conoso a nadie. Que xa non é, eu creo que xa non é porque seamos rockeros ou metaleros, ou eu creo que é porque cambiou tanto a música que xa, non sei, pero bueno, falaremos agora. Sí, a ver, eu creo que está guai que, a ver, por un lado estamos sempre xogando ca baza de facer da vagancia unha virtú, é dicir, nos sí. Non miramos nada para ter unha reacción así máis fresca. Antes de empezar, eu o que, bueno, eso que non che comentei antes, quero che comentar agora, porque creo que, a ver, eu creo que che vai parecer unha boa idea. Teño algo preparado, como vamos a reaccionar. E a ver, eu xa digo, teño a sensación de que vamos a ser un pouco troles. Entonces creei unha cousa que creo que nos vai valer para hoxe e para moitas outras ocasións. Chámase, o sea, bueno, claro, isto non é unha sección, isto máis é unha ferramenta. É unha ferramenta do noso podcast, se chama Ranking Troll. Ok? Entonces, esto... Bueno, eu creo que nos vai a molar a todos. Non sei ainda como vai, pero xa co nombre. A ver, vamos a ver, teño que compartir a pantalla. Pero merda, onde o guardei? Mackenzie, conta un chiste mentras busco. Bueno, vou contar, mentras ti estás que non me acordaba. Sempre analizamos aí o que fixemos musicalmente entre un podcast e outro. Non me acordei que fun ver a Lugo, a cidade de Lugo. Fun ver uns tributos. Sí, é verdad. Comentar a que íbamos ir. Vou contar unha anécdota. Vou contar a anécdota esta. Conta. Resulta que, bueno, vimos un cartel que estaba un tributo a Iron Maiden e un tributo a Metallica na sala Jagger en Lugo. Bueno, un dos nosos amigos, amigo dos dous nosos, Aitor, que algún día estará con nós neste programa, pois viva ali, pois veña, pideu o fin de semana incluso tal, fomos ali uns cuantos, pasar ali o sábado á noite. Fai 2 sábados, o día 1 de febreiro, bueno. Non me acordo, o tributo a Iron Maiden chamábase 666 e o de Metallica chamábase Master and Commander. The Four Horsemen.
Deixame adivinar, eran 4. No. Bueno, sí que eran 4. Pero The Four Horsemen é un tema, non? Ou un disco. Sí, pero quero dicir, pero supoño que escollerían bueno, da igual. Sí, no, bueno. O tema empezou, vamos ali e tal, empezou o tributo de Iron Maiden. Buah, genial, o sea, clavados. O cantante, tiña unha voz, porque diste, claro, a ver, pode, eu que sei, fun ver algún tributo de Héroes de Silencio, ao final, Bunbury ten moito chorro de voz, e a maioría dos cantantes que intentan imitalo fai, xa, así, diste, ten un aire, pero tal. Pero este, Bruce Dickinson ten chorro de voz, Bruce Dickinson, cantante de Iron Maiden, pero este tamén tiña chorro de voz, parecíase moitísimo o tono, a maneira de cantar, sabes? O sea, bueno, é un tributo, pero de verdad que son moi bons. Sí. Vale. Oye, pero menciónaos que isto lles fai publicidade, despois poñemos, etiquetámolos ou algo. Sí. Claro, por eso sí, pues poñemos aí. Como se chaman? 666. 666, sí. Pero gracioso non é iso. Acabou o tributo. Vale. Claro, típico, retíranse do escenario e veñen os outros probar. E cando vemos aos postos de Aitor. Pero ese non é o mismo de antes. Estaba o guitarrista tocando con outra guitarra totalmente distinta, así máis apariencia de Metallica. Sí. Molaba que foron os de antes. Bueno, pois eran os de antes. Era o mismo grupo, pero tributando a Metallica, sí. E o rollo que tamén o fixeron genial. Que pasa? O cantante ese que dixen antes estaba no público, xa non cantou. Cantaba o solista, o guitarra solista. Bueno, solistas eran os dous, pero bueno. Tamén moi ben. A voz tampouco, a voz xa é, bueno, xa como que é máis genérica e tal, pero bueno, estaba ben. E depois resulta que mirei ao día seguinte ou así, cando me acordou, mirei e teñen 2 tributos máis, un de Megadeth e un de Judas. Un de Judas Priest. E o rollo que ti supoño que contratas aos que queiras, en plan, bueno, hai que traelos ao podcast. A esos hai que traelos ao podcast. Bueno, non son gallegos, pero non sei onde son, son españoles pero non sei de onde. Pero traelos ao podcast, isto vai online. Claro, sí, falamos de tal. Hostia, pois molou, porque depois entras no Instagram de, por exemplo, de Four Horsemen, tenche ali as fechas de varios días, de, en plan, de fin de semana pasado, do anterior, van rotando hoxe está 666 sabes? Nos seguintes están outros 2 que non eran e andamos que coña de un exemplo de seguro que teñen un de Megadeth vai que dice que fan un de Megadeth, no, xa teñen bueno, non sei, molou pero bueno, recomendado The Four Horsemen 666 o de Judas non me acordo como se chama, pero o de Megadeth chamase Tribute to Destruction. Imagínate ir a un festival e ver 4 bandas e que son eles. Claro, por exemplo, acordounos o Reso antes levaban tributos, agora xa non, pero antes o final de cada día era un tributo de alguén moi conocido, non? Imagínate, tributo a Metallica, tributo a System of a Down, tal. Sí. Pois xa podían contratalos a eles e cada día que tocaran un xa estaba. Non sei, estuvo ben. Pero bueno, eso, como anécdota. Xa non sei se Carlos xa encontrou aí o ranking. Sí, xa encontrei. Bueno, vou compartir a pantalla. E a verdade que non vi máis conciertos en todo este tempo. Bueno, vou compartir a pantalla e a ver. Ves a pantalla? Sí, claro. Bueno, a ver, isto ten unha explicación, vale? A ver, claro, eu na miña cabeza dixen, en vez de facer algo numérico, que eso no... A ver, eso é moi fácil, ¿no? Pois vamos a usar, que isto eu creo que é bastante troll, pero bueno, a ver, creo que adivines a entender que Amadeus sería a nota máxima e Tata Golos sería a máis baixa, ¿no? Bien. Pero, ojo, porque este sistema que che vou explicar non é tan pouco exacto no que viría sendo, o sea, como de 0 a 10. Non vai así. O rollo é, o sea, Tata Golosa sería la mierda, ¿no? O sea, sería... Pero ao mellor non necesariamente, é dicir... Sí, porque para que non se este escoitando, o que Carlos nos está ensinando é... perdón, é verdade, hostia, moi bien. Como unha torre con 4 músicos, bueno, entre comillas, no que o primeiro é Amadeus, bueno, o sea, Mozart, o segundo é Elvis Presley,
o terceiro é Kurt Cobain e a última é Tata Golosa. Nada, continúa. Hostia, pareceme que dixeches Luis Presley. Casi que me gusta máis Luis Presley. Luis Presley é o intermedio entre Elvis Presley e Kurt Cobain. Ao mellor dixen, non sei querer, non sei. É o Elvis Presley do Lidl. Bueno, o rollo é, o tema vai así. Tata Golosa sería cando escoitas algo e a definición de música entra en xogo. ¿Sabes? O sea, que podría ser, o sea, en xeral sería algo moi malo, pero mellor algo totalmente que xa pon en duda o universo. Despois, o siguiente Kurt Cobain. Ojo, o sea, sería, a ver, bueno, eu vou ofender xente aquí, pero me la suda. Cando, o sea, algo no que a calidade de música, o sea, que pode ser unha puta mierda ou pode ser a hostia. É dicir, dependendo, pode ser interpretado como dependendo da audiencia. O sea, pode ser un artista que, sabes, que ten moito hate e moito love, sabes? Ou algo que digas ti, aquí nos están vendendo algo moi ben, pero en realidad sabemos que é unha mierda. Sabes, vou por aí. Ves por onde vou, non? Sí. O seguinte sería Elvis Presley. Isto xa sería algo que é un produto ben feito, pero que o artista é un jetas. Porque Elvis Presley nunca escribiu nada en su puta vida. Entonces, estamos falando de eso, un produto final, bueno, ben feito, pero o intérprete non, o sea, un vago. Sí. Básicamente, vale? E despois Amadeus xa sería o fucker. O sea, isto xa sería algo indiscutiblemente bo. Pero isto non acaba aquí. Se podemos facer combos. É dicir, pode haber un artista que sea, pois, un pouco Kurt Cobain e un pouco Tata Golosa, por exemplo. Eu, o sea, vou máis alá, creo que incluso, o sea, se xuntamos todos, Taylor Swift. Todos xuntos é Taylor Swift. A ausencia de todos é Leticia Sabater. As vellas conocidas deste programa, sobre todo. Sí, conocidísimas. Vale, entonces, bueno, eso. Entonces, con este prólogo de partida, eu creo que ahora podemos empezar a navegar polos Grammy. Perfecto. Porque este é o meu plan, que che parece? O sea, nos vamos a valorar cada canción que escoitemos usando esta mierda. Vale, pareceme genial. Sí, ¿no? Bueno, pues nada, eu igual non son suficientes, pero bueno, eu aquí collín, a ver, collín a canción que ganou o premio a mellor actuación vocal pop, despois cal era este mierda, que non o teño. Sí, vamos a ver. Bueno, álbum del año, que é o de Beyoncé. Dios mío querido, estou asustado con esto. Que máis collín? Bueno, 1, 2, 3, 4, 5. O sea, mellor actuación de pop, mellor canción do ano. Vamos a ver eso. Artista, mellor artista revelación. Mellor álbum de rap. Mellor álbum. Non sei por cal empezar. Tamén había unha categoría de metal e de rock. Sí, pero non habían. E non sei, non habían, pero mentras eu, si queres. Bueno, sí, nada, vamos poñendo esas que dixes. Vamos a ver o que dura isto, porque xa sabes que nós, os podcasts, si nos poñemos, estiran moito, Sí, por eso, entón, dámoslle así a bueno, eso. Entonces, home, ahora deixo de compartir isto, ¿no? Porque teria que compartir outro, claro. Básicamente. Bueno, vamos a empezar por mellor actuación de pop. Pero es que era, mellor actuación de pop ou mellor actuación vocal? Sí, perdón. Bueno, es Best Pop Solo Performance. Vamos allá. Ti sabes quen é Sabrina Carpenter, non? Sí, porque no meu traballo escoitamos moito cancións actuales, así que sí.
Vale, perdón, estou tendo un problema técnico. Por que non podo compartir isto? Mierda. É o copyright, xa entra nas comparticións de equipo. No, De sí Meet, que de podo, Meet. estou parvo. Para compartir audio, comparte unha pestaña. Me cago en la hostia. Que por certo, si mentres Carlos está aí cos problemas técnicos, si polo que sea non podemos reproducir o audio, o vídeo, bueno, intentaré arreglalo, digo por si vedes algo raro a partir de agora, cando vos poña Carlos os vídeos, intentaremos facer algo en postproducción, como sempre. Así que Vale. ver con que nos sorprenden ca mellor interpretación vocal. Vale, perdón. Nada, é que tiña que movelo para a pantalla. Cago en la hostia. Só espero que a mellor interpretación vocal non sea destes típicos Amaneceba, amaneceda. No, bueno, este Sabrina Carpenter non vai sonar así. Non vai sonar así, pero bueno, tampouco que no, bueno, no. Hai un anuncio de cojines. Que nos patrocinen. Sí, ojalá. Bueno, vamos alá. Dura pouco, dura 2 minutos 55. Ti estás listo? Sí. Nas casas estamos listos. Pues coitamos un cacho, non? Ou todo? No, escoitamos todo. Todo, mi madre. Corre. Sei que non sei. Eu non sei que. Now he's thinking about me every night. Oh, is it that sweet? I guess so. Say you can't sleep, baby. I know that's that me espresso. Move it up, down, left, right. Oh, switch it up like Nintendo. Say you can't sleep, baby. I know that's that me espresso. I can't relate to desperation. Might give a fuck. Are on vacation. And I got this one boy, and he won't stop calling when they act this way. I know I got him. Too bad your ex don't do it for you. Walked in and dream came true for you. Soft skin and not perfume for you. Yes, I know I'm melting to it for you. Yes, that morning coffee brewed for you. Yes, one touch and I'm brand new for you. Now he's thinking about me every night. Oh, is it that sweet? I guess so. Say you can't sleep, baby. I know that's that me espresso. Move it up, down, left, right. Oh, switch it up like Nintendo. Say you can't sleep, baby. I know that's that me espresso. Holy shit. Is it that sweet? I guess so. I'm working late, 'cause I'm a singer. Oh, we look so cute, wrapped around my finger. My twisted humor, making laugh so often. My honeybee, come and get this pollen. Too bad your ex don't do it for you. Walked in and dream came true for you. Soft skin and not perfume for you. Yes, I know I'm melting to it for you. Yes, that morning coffee brewed for you. One touch que and non I'm vai cambiar brand new moito. for you. Now he's thinking about me every night. Oh, so that's Vale, bueno, sabendo que non vai cambiar moito, bueno, parar. Bueno, quedaban 50 segundos. Mackenzie, ti certificas que non iba a haber algo moi imprevisto, moi inesperado. Vale. A ver, déxame compartir o ranking este. Vale, empeza ti. O que pasa é que, bueno, eu non sei o nivel de composición de Sabrina Carpenter. No, perdona, estamos falando de mellor performance de pop vocal do ano. Así que a composición nos la suda un pouco ahora mismo. Home, a ver, é que interpretación vocal ao mellor a tía ten unha voz que flipas, pero realmente non nos importa que ela teña en outra canción que non Xa. nominaron. Esta canción se supón que é a mellor interpretación vocal do ano. esforzo vocal, home, é que Tata Golosa supónse que é que si eu que sei, can cantan así Pero tamén podes facelo por categorías. Podes decir, o sea, en esforzo vocal sería Tata Golosa, pero despois en afinación Elvis Presley, sabes? Podes facelo así tamén. Claro, a ver, por exemplo, é moi versátil. en vocal, home, eu creo que é
sabe cantar, refiérame. non ten autotune. Sabe Pero cantar. tampouco é unha maravilla. O sea, non sei. Eu poñería Kurt Cobain. Pero que non nos representa moito Kurt Cobain, pero refiérame que Estou de acordo. non estou poñer de a Elvis acordo. Presley. O sea, si Kurt Cobain ao nivel 3, é que aí sería neste caso como é Non, vocal. é que non vayas ao numérico. Hai que esforzarse. Si É que non me encaixe con ningún. Encaixa máis con Tanta Golosa que con Kurt Cobain. No, pois fai un combo. Kurt Cobain Tanta Golosa. Kurt Cobain Tanta Golosa metería hoy. Vale. Mira, eu quero dicir, é que eu creo que é ese combo, Porque a ver, bueno, igual un pouco menos, igual é máis Kurt Cobain, pero Recordamos que non estamos valorando a canción nin nada deso. a ver, é certo que obviamente hai que ter en conta un pelín a canción porque eso influencia como cantes, pero o rollo é, me estás dicindo que esto, que la canta que quero dicir, non sona mal, pero eso é a mellor interpretación de pop do ano. Xa, é que eu xa sei, fijo, O sea, que do non, ano. porque Mira, o sea, ti me estás dicindo que esta canción, como está cantando ela, é mellor que do disco de Willow Smith que nos escoitamos. xa, pero Estás me non é- dicindo claro, isto está en serio. Por poñer un ejemplo de tantísimos artistas que haberá por aí, pero o sea, en serio? Claro, mira, unha de Beyoncé, seguro, aínda que a mí non me guste este disco, bueno, ningún disco, pero refiérame que Beyoncé está moito Buah. mellor. Entonces, non sei, pero por exemplo, Benson Boone, que era un dos nominados, creo, non sei se nesta categoría, que tamén é un tipo que acaba de darse a conocer, porque estes dous sí que estaban nominados a Artista Revelación, creo que, bueno, vale sacarte aí, supoño, despois. Para mí xa canta mellor que ela, que canta ben, pero que esforzo vocal, cero. Hombre, non sei, a mí Nesta non me canción. parece que non me parece que técnicamente a tipa se matara viva, sabes? No, claro, O sea, por non- eso, técnicamente cero, pero sabe cantar, No ves? sé. Pero, Sí, no, pero estamos falando de que é a mellor. Se supón que é a mellor. Non sei, a ver, non sei, a mí me parece un pouco. Pero, bueno, vale, ahora vamos a poñer unha canción da que é a ganadora de Artista Revelación. Eu non a coñezo, Se chama Chapel Roan? eu, así Ron, polo non sei- nombre non non sei, sei- non sei- pero Pero non sei se estou pronunciando ben, pero se chama así. Bueno, déxame de presentar isto. Entonces, bueno, esta canción, eu xa che digo, non sei nada, de nada. Esta canción se chama Pink Pony Club. A de Sabrina Carpenter conocíela. Bueno, sí que me sona. Sí, Ahora que que é escoito bastante esta radiada, banda. polo menos aquí en España. Sí, sóname. Creo que sí que escoitara, pero bueno, me peta a cabeza un pouco. Para a ver como sona isto. Para con los cowboys, macho. I know you wanted me to stay, but I can't ignore the crazy visions of me in LA. I heard that there's a special place where boys and girls can all be queens every single day. I'm having wicked dreams of leaving Tennessee. Is Santa Monica, I swear it's calling me. Will make my mama proud, it's gonna cause a scene. She sees her baby girl, I know she's gonna scream. God, what have you done? You're a pink pony girl, and you dance at the club. Oh mama, I'm just having fun on the stage in my heels. It's where I belong, down at the Pink Pony Club. I'm gonna keep on dancing at the Pink Pony Club. I'm gonna keep on dancing down in West Hollywood. I'm gonna keep on dancing at the Pink Pony Club. Pink Pony Club. I'm up and dolls are on the floor. Lovers in the bathroom and a line outside the door.
Tennessee or Santa Monica. You've been too good to me. Won't make my mama proud. It's gonna cause a scene. She sees her baby girl. I know she's gonna scream. God, what have you done? You're a pink pony girl, and you dance at the club. Oh, mama, I'm just having fun on the stage in my heels. It's Se me va dando larga. all down at the Para. Pink Pony Club. A ver si hay un cuento o algo, no sé. Dura 4 minutos, Don't think I've left you all behind. Still love you in Tennessee, you're always on my mind. And mama, every Saturday I can hear your southern drawl 1,000 miles away, saying, God, what have you done? You're a pink pony girl, and you dance at the club. Oh, mama, I'm just having fun on the stage in my heels. It's where I belong, down at the Pink Pony Club. I'm gonna keep on dancing at the Pink Pony Club. I'm gonna keep on dancing down in West Hollywood. I'm gonna keep on dancing at the Pink Pony Club. Pink Pony Club. Vale. Vou eu agora, non? Sí, sí. Eu non... Bueno, é que esta canción poñía que é de fai 4 anos, pero... Non sei. Nada con Que eu cando puxen, o sea, os Sí, é artistas... que hai, porque xa poñía aí top 40 vídeos musicales, así que supoño que será que se oi. A ver, non sona de nada. non sei, claro, igual habré... A ver, eu aquí faría un combo de Kurt Cobain, Elvis Presley. Porque, quero dicir, mira, a mí me gusta máis a súa... O sea, me parece moito máis interesante o sea, o canto desta canción que o de Sí, claro, a mí tamén. Sabrina Carpenter, quero dicir, xa me parece mellor. Pero, quero dicir, o produto... A ver, no, eu non sou moi fan, non me parece nada innovador en nada, pero bueno, non sei. Supoño que para quen lle guste o produto está ben feito. Claro, iso tanta golosa xa... No, porque... Pero despois, claro, é o rollo Kurt Cobain porque... non sei. Porque non... Porque creo que me están vendendo o mismo de sempre con outro envase, o sea, no sé, no, me parece increíble que ela sea artista revelación do ano. Ya está, sin más, non sé. Xa, Ti que no, opinas? a ver, eu ainda, o sea, gustando máis que a de antes, incluso che diría que o género me gusta máis que a de antes. Floxo. O sea, floxo, isto que non nos entenda mal a xente. É floxo, é que estamos falando do mundo, Estamos falando Claro, é que... artista de versión do mundo. Entonces, o sea, bueno, en teoría que o que aspiran os Grammys, que os Grammys claro, supón que son... realmente sí, xa sabemos que vanse fijar solo nesas. Pero por eso, hoxe en día xa está todo tan intoxicado polas discográficas e tal. Pero bueno, independientemente deso, non me vale, eu non a vou poñer nin siquiera á altura de Elvis Presley. Vou na deixar en Kurt Cobain. Porque non me ten nada que me vaya a sorprender, que me diga, buah. No, pero Elvis Presley non che ten que sorprender, ten que ser un produto que, Sí, bueno... pero esta muller non vai encher. Home, non sei o fa. Pero eu creo que, o sea, che dixo, había artista de revelación, creo que estaba tamén Sabrina Carpenter, que neste caso de revelación, pues poñería o mellor un pouco máis arriba que esta. E a Benson Boone, por exemplo, que si que o conoso, se che dixo de escoitalo na radio.
para mí xa sorprenden máis, o sea, revelación, bueno, non sei. Nada, eu Kurt Cobain. Bueno, pois... Había que poñer máis niveles ainda. No, porque así, non estou de acordo, porque así nos forzamos a rompernos a cabeza, porque si non, sí, é a justificalo. Si, poñemos Tatagolosa e poñemos tamén Kiko Rivera. Eu por menos pos Grammy poñería menos niveles, porque creo que non vamos a usar Amadeus. Ni de puta coña. Eu xa estou vendo que é imposible, Amadeus nos Grammy. Bueno, que conste que non sei o que vou escoitar, porque eu só sei o do álbum. Bueno, e sabía, bueno, a ocasión xa está Kenshi quero opinar. Sí. Kenshi, mira, Kenshi está describindo exactamente o que significan os Grammy. Tal cual. Estás ampliando os Grammy. Mira, pobre. Hostia, Kenshi, estou super de acordo contigo, Xa, claro, que ele está enganadísimo. Está que di, por Dios, que está pasando? A ver, vale, vouche poñer a canción ganadora de mellor vídeo musical, canción do ano e é un single do álbum do ano. No, perdón, grabación do ano, porque, sabes, teñen álbum do ano e récord do ano. Yes. Kendrick Lamar. Que cantou este sábado, este domingo para o lunes na Super Bowl. Sí, na misa. Na misa das 12. Vamos a ver. Esta canción se chama Not Like Us e, bueno, a ver, dura 5 minutos 54. Non a vou poñer toda porque, a ver, bueno, hai aquí unha cambio, non sei se haberá. Bueno, vamos a ver como suena. Si eso saltaste un cacho hasta aí. Reincarnated, I was stargazing. Life goes on, I need her, my babies. Woke up looking for the broccoli. High key, keep a horn on me. That could my CIP. Ownership, the blueprint is by me. Mr. Get Off, I get off at my feet. What's the password? I see dead people. You late. De vídeo. Mustard on the beat, ho, Debo, any rap nigga, he a freak though. Man down, call like Amber Lambs, tell him breathe, bro. Nella nigga to the cross, he walk around like Tizo. What's up with these jabroni ass niggas trying to see Compton? The industry can hate me, fuck them all and they mama. How many options you really got? I mean, it's too many options. I'm finna pass on this body, I'm John Stockton. Beat your ass and hide the Bible if God watching. Sometimes you gotta pop out and show niggas. Certified boogeyman, I'm the one that up to score with him. Walk him down whole time, I know he got some hoe in him. Pull on him, extort shit, bully the flow on him. Say Drake, I hear you like I'm young. You better not ever go to cell block 1. To any bitch that talk to him and they in love, just make sure you hide your little sister from him. They tell me Chubb's the only one that get your hand-me-downs. And party at the party playing with his nose now. And Baka got a weird case, why is he around? Certified lover boys, certified pedophiles. Wop, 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 that fuck him up. Wop, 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 I'ma do my stuff. Why you trolling like a bitch, ain't you tired? Trying to strike a chord and it's probably A minor. They not like us, they not like us, they not like us. They not like us, they not like us, they not like us. You think the Bay gon' let you disrespect Pop, nigga? I think that Oakland show gon' be your last stop, nigga. They cold foul, I don't know why you still pretending. What is the owl? Bird niggas and bird bitches, go. The audience not dumb, shape the stories how you want. They're not slow, rabbit hole is still deep. I can go further, I promise. Ain't that something P-Rest, that's for bitching. You Malibu, most wanted, ain't no law boy, you ball boy, fish Gatorade or something. Since 2009, I had this bitch jumping. You niggas ain't get a wedge, you flipped over your boxes, or over your foe. The other vaginal option.
pussy. Nigga better straighten they posture. Got favors all up in contact. Might write this with a doctor. Tell a pop star quit hiding. Fuck a caption, won't action. No accident, I'm hands on. He fuck around, get polished. Fucked on Wayne Grow, he was in jail. That's conniving. Then get his face tatted like a bitch apologizing. I'm glad D-Rose came home, y'all didn't deserve him neither. From Alondra down to Central, nigga better not speak on Serena. And your homeboy needs subpoena. That predator moving flocks. That name gotta be registered and placed on neighborhood watch. I lean on you niggas like another line of walk. Yeah, it's all eyes on me and I'ma send it up the pot. Ay, put the road label on me, I'ma get them dropped. Ay, sweet chin music and I won't pass the ox. Ay, how many stocks do I really have in stock? Ay, 1, 2, 3, 4, 5 plus 5. Ay, devil is a lie, here's 69 God. Ay, freaky ass niggas need to stay their ass inside. Ay, roll their ass up like a fresh pack of Zod. Ay, city is back up, it's a must, we outside. Ay. They not like us, they not like us, they not like us. They not like us, they not like us, they not like us. Once upon a time, all of us was in chains. Homie still double down, calling us some slaves. Atlanta was the mecca, building railroads and trains. Bear with me for a second, let me put y'all on game. The settlers was using town folk to make them richer. Fast forward 2024, you got the same agenda. You run to Atlanta when you need a check balance. Let me break it down for you, this the real nigga challenge. You caught Future when you didn't see the club. Hey, what, little baby help you get your lingo up? What, 21 get your first street cred? Thug make you feel like you a slime in your head. Hey, what, Quavo said you can be from Northside. What, 2 Chainz say you good but he lied. You run to Atlanta when you need a few dollars. No, you not a colleague, you a fucking colonizer. The family matter and the truth of the matter. Here was God's plan to show y'all the liar. He a fan, he a fan, he a fan. He a fan, he a fan, he a freaky ass nigga, he a 69 God. Freaky ass nigga, he a 69 God. Hey, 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 run for your life. Hey, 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 run for your life. Freaky ass nigga, he a 69 God. Freaky ass nigga, he a 69 God. Hey, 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 run for your life. Hey, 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 run for your life. Say OV ho, say OV ho, then step this way, step that way, then step this way, step that way. Are you my friend? Are we locked in? Then step this way, step that way, then step this way, step that way. Vale, tócache. Bueno, eu... Repíteme a queja no oeste. No, para valorar, nos digo. Acabas de matar. Acabas de contar completamente. A ver, este ganó 3. No, perdón, 4. No, 5. Bueno, esta canción é Record of the Year, Song of the Year, Best Rap Song, Best Rap Performance, Best Music Video. Como mínimo. Vale, a ver. Como Best Music Video o primeiro que dixas que non me acordo que era. Best Record of the Year. Porque eles teñen Album of the Year, Record of the Year. Claro, O sea, Record of the Year, que é a grabación of the Year, o sea, a grabación do ano. Vale, a ver, ao mellor, claro, que en temas técnicos pode ser a hostia. E si, ten moitos detalles de fondo, musicales e tal. Vale, pero isto vai sonar a hater, pero quero me excusar. Ostra, isto para mí non ten nada de nivel. Sí que ten 200 e pico millóns de visualizacións, pero ao mellor, que pasa? Eu non sei inglés, ao mellor a letra é espectacular. Non sei. Pero, por exemplo, para dar un exemplo de que non é que odie esta música, ostra, compárame isto con... É que sei 20 cancións de Eminem mellor que esta, entonces... E xa non dixo só de Eminem, por exemplo, de Coolio ou así, non sei. Entonces, eu... Tatabulosa. Hostia. Sí, porque... A ver, a verdade que o rap non ten esforzo vocal, pero... A música No, parece monótona. No, sí que ten. Si, hombre, si se fai ben, sí. O que pasa é Bueno, que... claro, pero refierme... A ver, Eminem tampouco canta ben líricamente aí, sabes? No, sí que canta, Sí canta ben, Si se pon... Pero bueno, da igual, non estamos falando de Eminem, estamos falando refierme, esta canción parece
moi lineal, non ten detalles vocales e aparte tampouco ten, a pesar de que sí que hai eu que me refiero con que ten cousas sonidos, Sí, ten sonidos interesantes. detalles tal, pero a melodía é moi monótona. Que bueno, nun rap tamén é unha das características, pero é que non me chama nada, o sea, abúrreme esta canción. Pero é a miña opinión. Entonces Tata Golosa, ¿no? é que claro, non podría subir de Tata Golosa. Pa min, sabes? Perdón. No, jamás pides perdón, Mackenzie, jamás. A ver, eu estaba intentando a veces pillar a letra, pero non a pillei moi ben. Dame a sensación de que, claro, a letra, a ver, que a letra no rap ten moito peso e claro, por iso. Dame a sensación que aquí hai moita simboloxía no vídeo, moito mensaxe, pero aínda así, a ver, quero dicir, estas cousas que estamos vendo son o mellor do mellor. A ver, isto só pon manifiesto que claro, eu non poño que el sea Tata Golosa, eu poño que é un Grammy. Claro. Entón estou non comparando con eso. Pero que isto, eu creo que cada ano que pasa, polo que estamos vendo, os Grammys están máis, cal é a palabra? Cal é a palabra? Cando desprestigiándose. O sea, que se está, sí, desprestigiándose. Porque, o sea, isto está basado en nivel de ventas e en unhas relacións sociales que hai e amigos. Porque, vamos a ver, claro, que para nós é difícil porque nós non somos particularmente expertos en rap e tal, pero, claro, a ver, eu, sin ser un experto en rap, non sei, eu creo que teño escoitado moitísimas cousas, incluso de grupos que non coñezo. Eu me acordo de cando vivía en Lisboa e tiñamos estes canales así, que había un montón de canales de música e había estes canales franceses que facían, que en Francia hai moito hip hop e moito rap e había cancións de la hostia, sabes? Que eu me acordo incluso de ver unha que había un, sabes, incluso con guitarra eléctrica, o sea, que era música, o sea, que era, non sei, que tiñan, aínda que non entenderas o que decía, a canción enganchábache. O sea, que eu claro. E esta non sei, quero dicir, a ver, eu entendo que hai algo cultural tamén, sabes? É dicir, sí, parece, a mí dá a sensación que está falando de movidas aí o mellor un pouco máis profundas, pero bueno, é verdade que, a ver, tamén ten que soltar os niggas e os biches e os tal. Xa. Que bueno, dá a sensación que esta canción nin siquiera sona aquí, seamos realistas. Eu creo que por eso, por o que dis ti, A ver, o vídeo está currado. Sí, claro, sí. O vídeo está currado. Quixen poñer a excepción antes do vídeo. É verdade que ao principio eu estaba en plan, bueno, parece que me está sorprendendo algo, o que diste, pero despois sí que era tal. E a ver, podemos decir, bueno, o rap ten que ser bueno, pero é o que diste, o rap de Eminem non é así. Quer dicir, o rap non ten por que ser así. E este tipo é super famoso. E claro, eu non entendo do género tanto, pero a mí non me gusta a súa voz particularmente. Non, claro, non tampouco. É como moi nasal e é como moi... Non sei, non... Claro, porque aquí estamos criticando, pero que se supón que isto ten que ser la putísima hostia, sabes? Isto estamos falando de que é o que se supón que isto é o mellor do ano. A ver, eu... Non sei. Eu creo que teñen máis nivel xa os Grammy latinos. Isto, porque por exemplo, agora ganache Luis Fonsi con Despacito. Xa me parece mellor cancións que esta, sin gustarme Despacito, pero que sei. É que, de verdade, non sei. Xa. Bueno, pois veña, vamos a escoitar a última. Non puxaste este nivel. Perdona? Non dixaste a categoría. Joder, pero isto é que este ganou en 5 categorías. No, dijo Elvis Presley, Tata Golosa. Ah, perdón. Claro, é que isto fago un combo de Kurt Cobain e Elvis tamén, porque quero dicir, bueno, no. Elvis, é que claro, non me gusta como, no. É Kurt Cobain, tío. Porque isto seguro que, claro, e bueno, obviamente hai un montón de xente que di que lle flipa isto. Que di, buah, isto é a hostia.
Pero Claro, esta é unha valoración subxectiva, como a sempre. Non vos enfadar con nós porque vos tedes a vosa, é respetable a nosa, bueno, é que a nosa, a parte disso é o que dixo Carlos antes, non é a nosa música tampouco, pero bueno, eu estou intentando valoralo obxectivamente, Bueno, eu estou, a mí me está dando igual. Sí, pero bueno, non estou dicindo, esta é unha merda, sabes? Que, bueno, que así, que me gustaría non volver a escoitar esta canción nunca máis. hostia, encántame que maneira tes de ser un troll e que non me parezca, O sea, no, pero eso. É que a ver, é que non, esta canción non cha botan aquí, non a pañen na radio nunca, por que? Porque é mala. É mala. Ponme Gangsta Paradise. Ahora tampouco Mala no, pero mala para ganar un Grammy a mellor canción. No, pero esa razón que acabas de dar é mala, porque ahora vamos a decir que España temos un gusto musical de la hostia. No, pero non dijo por eso, dijo porque xa saben que non vai chamar esta canción. Non entenden a letra. Pero ese é o único motivo, porque en España se coitan cousas peores, pero se está en castelán, entenden, sí que se escoitan. Por exemplo, ti sabes esta, espero que non nos sala nunca vas poñer, pero sabes a nova de Bruno Mars, que é un dúo con alguén? Con Lady Gaga. No, non escoitei. Isto é que nin Bruno Mars fai agora boa música, non sei. Pero que clase de estribillo é ese? Pero bueno, da igual, eso, estamos falando do Grammy, perdón. Non escoitei, verdad. Bueno, pois vamos a escoitar a última, que é, bueno, este é a ver, Beyoncé que ganou 6 Grammys, no, 5, non sei, ganou moito. No, ese xa escoitamos, pero o disco, vou a poñer a canción Cowboy Carter, eu non escoitei. O disco tamén se chama Cowboy Carter e é álbum do ano. Entonces, vamos a escoitar, claro, non vamos a escoitar obviamente o disco inteiro, pero mira, este sí que é en directo. Así que non sei, vamos a ver. Time to strike a match and light up this juke joint. Everybody put your hands together. Sí, I'm so honored to be in Texas right now. Let's take it to the floor now. It's only right that we do Texas Hold'em for the first time in Houston, Texas on Christmas. Y'all help me sing. This ain't Texas. Sí que é, tío. Bueno, deixa. E da igual. I'll be damned if I can't slow dance with. Come pour some sugar on me, honey, too. It's a real live boogie and a real live hold down. Don't be a come take it to the floor now. Woo! Huh. There's a tornado in my city. Hit the basement. That sure ain't pretty. Rugged whiskey. We're surviving. Of a red cup kisses, sweet redemption, passing time, yeah. Ooh, one step to the right, we headed to the dive bar. We always so nice. Ooh, run me to the left and spin me in the middle blue. I can't read your mind. This ain't Texas. Ain't no holding. Come pour some sugar on me, honey, too. It's a real live boogie and a real live hold down. Don't be a hey, come take it to the floor now. Woo! There's a heat wave coming at us. Too hot to think straight, too cold to panic. All of the problems just feel dramatic. Now we're running to the first bar, now we're fine, yeah. Ooh, if you run to the left, it's a real life boogie and a real life hold down. Don't be a hey, come take it to the floor now. Ooh. Now I'm gonna need all my cowboys to the dance floor. Take it to the floor now. You heard me, Texas. Get to the dance floor.
Christmas. God bless y'all. Thank you so much. Bueno, pois sí que era o Era Texas. Texas Hold'em todo o tempo, pero bueno. Era o Texas Hold'em. Bueno, pois si ela cantou eso é porque é a súa canción insignia do álbum. Entonces, pois Sí, claro, vamos a xulgada basándonos neso. A quen lle toca? A ti. Mama. Bueno, pues, bueno, claro, aquí hai un Elvis Presley porque ela canta moi ben. Pero hai un Tata Golosa tamén, porque a letra é unha basura integral, Esta, Sí, é que claro, esta xa xa faláramos. Entonces, combo Tata Golosa Elvis Presley. Sí. Pero ni siquiera tampouco é un portento, ao final fai esa tal. Claro, e acabamos de ver, bueno, pois que vedes, en vez de escoitar un vídeo en directo que, claro, é a final da Super Bowl e todo o rollo, entón, claro, é así moi espectacular e todo o rollo, pero non nos equivoquemos, a canción é unha puta mierda. Claro. Bueno, unha puta... A ver... Sí, bueno, unha puta mierda, no, pero... No, pero... porque a min, das que escoitamos, que pasa, a letra xa sabemos que é mala, pero é máis dinámica, non sei. Pero é que volvemos ao mismo, temos que poñer un estándar super alto aquí porque se supón que estamos dicindo, isto se supón que é a canción insignia do que foi o álbum do ano. En serio. En serio. A ver. Non sei, o sea, eu Elvis Presley Tata Golosa. Combo. Pois eu creo que che vou copiar, porque realmente se fora E un outro pouco disco... e un pouco de Kurt Cobain. Tamén. Eu se non faláramos de Grammy, faláramos de Beyoncé, ou se faláramos de calquera outro disco de Beyoncé, seguramente usaría Amadeus en un ápice de que fora, pero aquí non o podo usar. E vouche copiar, vou dicir tamén Elvis Presley, porque seguramente un disco de Beyoncé sea mellor que todos os que saíron ali, a pesar de ser country, e ao mellor canche di que o resto das cancións, joder, a mí o country pode ser que me mola bastante. Esta canción en concreto non, porque é demasiado, non sei, xa analizamos que queira ver, pois seguramente poña por aquí máis ben o vídeo no que analizamos esta canción de Beyoncé, pero eso, ten Tata Golosa aí moita, máis Tata Golosa que Elvis Presley, me parece a mí. Salvámola porque a Beyoncé, porque é unha artista con a copa dun pino, porque dá igual que teña un mal día. No, pero ela é talmente Elvis Presley, porque ela non escribe nada. Xa. Quero dicir, bueno, pero como intérprete é a hostia. Sí, a ver, como sí, claro. Vocalmente, escénicamente. Sí, claro, ela e aparte é unha currante, porque, hostia, para facer o que fai, eso son horas e horas e horas de traballo que ainda que non compoña, mima. Sí, pero Tata Golosa está aí, sabes? Tata Golosa, vamos, está máis presente. Tata Golosa eran os 20 primeiros vaqueros que aparecían aí no vídeo. Sí, totalmente, o sea, non... Pero bueno, eso, pois eu, non sei ti, eu como conclusión levoume unha desazón non inesperada, que é o triste, pero o futuro da música mainstream é... Tamén é verdad que tocamos as categorías máis importantes realmente, pero bueno, claro. Si ao mellor tocamos as categorías minoritarias, igual nos encontramos algunha sorpresa agradable, ou non. Ao mellor ao próximo programa, si nos vai por aí. Pero son moitas categorías. Sí, por eso. Yo non... Claro. Entonces, bueno. Pues nada, deixámoslo aquí, lo. Correcto. Estos foron os desgramis. Pues mira, os desgranados. É un buen título. Quedámonos con ese para o título do Pasca. Venga. Pero que, dos desgramis ou desgranados? Desgranamos os desgramis. Desgramis, diría eu. Desgramis. Desgracias. Desgracias en desgramis. Bueno, pues gracias por estar aquí.
Os que esteades, primeiro capítulo do ano, aínda que sexa febreiro, temos que tamén tomar uns descansiños que son épocas bueno, pues, de moito atareamento, e agora supoño que hasta o verán estaremos aquí a dar o callo como a... que xa vamos facer un ano, xa vai facer un ano que empezamos con esta aventura, levamos 10 meses por aí. Cando é o primeiro aniversario? Temos que mirar e facer algo especial. Especial sí. Primeiro aniversario. Yes. Pois nada, Carlos, un placer, como sempre, estar contigo, volver aquí ao pé do cañón. Igualmente, veña unha aperta. Bueno, veña xente. Entre dúas terras se falan separar, de música en galego que nos fai voar, como a que negamos outra comentar, e pido con invitado para nos enfeitar.